Vou a facer un pouco de introducción a todo isto que estamos facendo aquí, que é presentar o disco dos Terribles, de Donas, falo o nome de Pai Música, que é o selo discográfico que edita este traballo, e falo tamén en nome de Casa de Tolos, que é o estudio de grabación que fixo o traballo deste, non? O deixo con Santi Veloso, que foi o que se encargou da parte literaria deste traballo, onde xa se centra máis no que son os tesouros vivos e o patrimonio material. O que fixen foi escribir aquí unhas poucas liñas e contar un pouquiño de onde ven este grupo e tamén contribuir un pouquiño a que no norte de Portugal, pois que eles xa tiñan actuado como grupo, pois que tamén se sentisen un pouco copartícipes deste grupo que, bueno, pois que ven de Paredes de Coura. Como vedes, a Cámara Municipal de Paredes de Coura xunto co Concello de Gondomar pois promoven este traballo musical. Que eu creo que é un magnífico exemplo de recuperación e de posta en valor do patrimonio cultural galego-portugués. Con exemplos como estes, pois podemos ir facendo ese patrimonio da nosa identidade, non? Damos as gracias, por suposto, a Segundo e como non, a ti tamén e a todo o equipo que nos axudou como non tamén o señor Alonso que nos axudou a facer este traballo, animou-nos muitísimo de parte de axudar e animou-nos muitísimo. E nos estábamos locos por conseguir isto e lográmolo, e agora para nos é unha gran satisfacción ter ese traballo feito, estar aí. Eu creo que máis identidade que é imposible. O que necesite, o que queira, saber de nós, aí hai un traballo que o compre. Bueno, eu nada. Quero claro. Dicir tamén, agradecerlle claro. A estes señores a confianza que depositaron en nós. Nos axudaron moito, por exemplo, Santi, sempre confiou en mí. Eu me acordo no instituto, que sempre me preguntaba, oye, e os Terribles e tal, e empezamos a conocernos, e empecé a explicar que tínhamos un grupo de atrás e tal, e foi el cando se foi interesando por nós, e nos meteu en Ponte das Ondas e tal, e despois, bueno, incorporouse Saime nos levou, como quen dice, alalá, foi o impulso máis grande que tuvo os Terribles e Donas, foi desde que entrou Saime, porque, bueno, nos abriu moitísimas portas. Entón, nós cando empezamos a falar desto, desde a Alcaldía, desde o Goberno, dixemos, bueno, de cabeza nos tiramos, e se máis cartos tiváramos, pois máis cartos inviteríamos nisto, que era un pouco que nos queríamos e o que nos queremos. Eu creo que só o apoio xa nos valeu moitísimo. Bueno, pero... Se nos valeu moitísimo... Eso tamén. Pero eu creo que se non apoiamos o noso, que non vai apoiar? E xa por encima o noso é tan importante e de tanta calidade, nos temos moito de que presumir no mundo, non? Porque isto é música tradicional galega, pero é música universal. Precisamente por ser música feita polo povo. É música tradicional, música universal. E iso é a obriga de toda a administración pública que se precie apoiar.